a singularidade deste informe é que nos fala dun lugar nuns momentos concretos da historia, non? Sino que é un proceso que abarca 100 anos da historia e na que implicamos esa declaración da Primeira República cos sucesos da Segunda República e coa resistencia guerrilleira e coas folgas, por exemplo, que chegan no ano 72 vinculadas ao movimento obreiro, sobre todo vencellado á construcción naval, non a importancia que ten en Ferrol. O que facemos é unha descripción dun proceso de defensa das ideas democráticas, de loita por as ideas democráticas, desde a burguesía liberal do século XIX hasta o movimento obreiro do século XX. De Ferrol, o que está na memoria da xente, pois que era a cidade militar cuna de Franco, lugar pois emblemático nese aspecto, como base militar que vence aos obreiros, non? Nese aspecto queda a historia, claro, que como unha cidade conservadora antidemocrática, cando en realidade non é así. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.